Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Cando son as 9:03 da mañán, damos comenzo ao noso programa de Sempre en Galicia deste domingo 19 de xullo. Un día realmente, bueno, non lles digo nada, pero hoxe vir a radio foi toda unha odisea, Día de inverno. A verdad que sí, que se me colgan, tardo 8 días en secarme. Bueno, temos ustedes cubertos aquí en Montevideo, temos 12 grados a esta hora da mañán, con alertas de tormentas en algúns departamentos, como é o caso de Canelones, de Colonia, de Flores e Florida. Cuidadiño, entonces. En Santiago de Compostela teñen moi bo tempo, 25 grados, pero soleado, sí, pero tamén está chovendo a esta hora da mañán. Vamos a comenzar, como sempre, con música. ¿Cómo quieres que le llame a tu madre, suegra mía, a tus hermanos, cuñados, si tú no quieres ser mía? Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Arrulades que enviudan, nunca la verás casada, ni posada en rama verde, ni beber vallaba clara. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Baila Ricardo Juanena, baila Ricardo Juanena, déjale hacer un sayo para andar tú a sobreñas. Ay, la, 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 ay, la, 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 la. ¿Para qué mandas tocar las campanas del abrigo si no puedes apagar el fuego que has encendido? Ay, la, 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 ay, la, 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 la. Dende fai moitos anos, cada 25 de xullo, os galegos que vivimos fora da nosa terra facemos sonar as gaitas ao son do himno de Galicia, ao mesmo tempo que en Compostela os lumes e as luciñas de colores da Praza do Obradoiro iluminan a alma das xentes peregrinas. Porque o galego, amigos, é un tipo que ten moitos mundos. É alegre e tal vez tristeiro. É fatalista tamén, pero ás veces toca a gaita dunha maneira que rebenta o mundo. É algo así como a xénesis da terra. Sin embargo, cada vez hai máis galegos que cando lle preguntan de onde son, non dan unha resposta simple. Teñen que dar explicacións desprolixas a veces, porque naceron en un sitio, pero viven e formaron familia en outro. A idea de ser de aquí ou dalá ten unha resposta vacía, porque a súa identidade complícase cos anos. Aquí somos galegos e en Galicia americanos. É dicir, desdóblasenos a nosa propia personalidade. Claro, alguén pode dicir que esa situación é similar a que sofren outros países do mundo. Estamos de acordo. Pero falamos dun país pequeno que ben podería ser manexado sin esa lacra da emigración masiva. Porque nós somos donos de unha Galicia, de unha terra auténtica, tradicional, histórica, popular, que aínda lenta en cada un de nós. Por eso, no Día de Santiago, que é o mesmo que dicir o Día de Galicia, cando se encenden as fogueiras íntimas, non pode faltar ninguén en esta festa que alumea os máis escondidos recantos do noso ser. Pero, se deixamos que morra o lume dos nosos fogares e que se esmorezan os recunchos da nosa galeguidade, ou, como dicía Castelao, se esquecemos a nosa lingua e as nosas tradicións, a nosa terra xa non será nosa, a nosa terra. Entón nós xa non seríamos nós. Andaríamos sin rumbo por todos os camiños, sin patria, sin lingua, sin fogar. Seríamos estranxeiros na nosa propia terra, en un oscuro naufraxio colectivo. Amigo, para que ese día non chegue,
Nestes días de Galicia, neste mes de xullo, sentémonos xuntos e irmandados na mesa do noso fogar, do noso patronato, donde arde o lume da galeguidade. Non agardemos sentados polo noso porvir, escoitando a voz dos féridos e oscuros, como di o noso himno. Vayamos dereitos en procura dunha Galicia nova, dunha Galicia renacida nestas terras de América, que augurou sempre e augura unha nación disposta aos abrazos, por enriba de todas as cativezas e barreiras que separan os povos. Neste día de Galicia, todos xuntos, pola Galicia de onte e de mañán, pola Galicia de sempre, pola Galicia que temos que facer, reta, harmoniosa, moderna, fecunda, pero sobre todo libre e inmorrente. Unha flor, un amor, unha alborada, unha fonte, un río, unha praia, unha estrela, un camiño, unha alma, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Un viñedo, un carballo, unha gaita, a morriña espallada polo mundo, a muller que na casa está emirada, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeira, carballeira, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, revolderas, corredoiras, enfruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. O mareiro, vento desta costa, o batir das olas en Fisterra, un ardente corazón que sinte cala, unha terra, un pobo e unha fala. A maneira de buscar o noso pan, unha forma de bailar no noso chan. Muiñeiras, alalas ou foliadas, unha terra, un pobo e unha fala. Castiñeiros, carballeira, romería, eirexados, mosteiros, gandeiría, revoldelas, corredoiras, embruxadas, unha terra, un pobo e unha fala. Unha terra, un pobo e unha fala. Amigos, alá polas primeiras alboradas de 1980, Carlos Xixirei era unha voz respetada, querida e escoitada en este programa de Sempre en Galicia. Claro que o botamos moitísimo de menos, pero en América, Carlos Xixirei veu a nutrirse de documentación como licenciado en Historia e doutor en Historia de América pola Universidade Complutense de Madrid. Tamén ditou cursos en San Pablo, na Universidade de Honduras e, como non, aquí na Universidade Católica de Montevideo. Carlos Xixirei ten publicado máis de unha dúcia de libros, entre eles unha biografía estupenda de Alfredo Somoza, todo un referente do noso patronato e tamén deste programa de Sempre en Galicia.
Este domingo, como facemos casi todos os anos co gallo do mes de Galicia, e da proximidade do chamado Día de Galicia, quixemos telo unha vez máis nos micrófonos de sempre en Galicia. Carlos, moi bons días, emocioname de verdad escoitarte aquí neste programa que tamén é o teu. Moi bons días. A min pásame igual, o que acabas de lembrar aconteceu fai 40 anos, pero para min está tan fresco, tan presente, como se estuvera saindo aínda de Radio Carve con Meilán a tomarme un café con leite despois de ter grabado sempre en Galicia. Claro que sí, como non me vou acordar, Éramos casi de pantalón corto, non, Carlos? Sí, efectivamente. Carlos, vamos a tratar o tema do Día de Galicia, porque un decreto da Xunta de Galicia do 1º de xaneiro de 1979 proclamaba a celebración do Día de Galicia, pero omitindo a palabra nacional, Día Nacional de Galicia, non o puñía. Como podemos tratar iso? Como lle podemos chamar? Día Nacional de Galicia, Día da Patria Galega? Día da Patria Galega foi que se fundou, non? En 1920, creo. En realidade, o día comenzou sendo o Día de Galicia, a conmemoración, como existía noutras comunidades autónomas, onde tamén existía pois o Día de Andalucía, o Día de Extremadura. A excepción eran Cataluña, que celebraba unha festa que chama Díada, que non ten nada que ver co Día de Cataluña, e Euskadi, o País Vasco, que tamén celebraba Riguna, que é unha festa máis ben vencellada á historia do PNV que a historia propiamente dita do País Vasco. Entonces, a parte desas excepcións, no caso de Galicia había dúbida porque a dereita que gobernaba naquele momento na Xunta, pois, e ademais estábamos nos comenzos do proceso autonómico, pois tiña moitas reservas con respecto á utilización do término nacional, ou do término incluso nación, porque eles afectaban a terminoloxía para o País Vasco e para Cataluña porque non lle quedaba máis remedio. Pero para o resto de España, onde tamén existía un concepto parecido aplicable a Andalucía, por exemplo, pois resistíanse a aplicalo e obviamente onde estaban no goberno, como era o caso de Galicia, pois negábanse a aplicalo sin máis. Pero a palabra foi, ou a frase, ou a denominación da festa, mellor dito, foi evoluindo co tempo, pasou de Día de Galicia a Día da Patria Galega, e xa foi asumido por todos, e hoxe mesmo o término é Día da Patria Galega, e o Día Nacional, de Festa Nacional de Galicia, é prácticamente acollido e afectado por todos os partidos políticos, o PP incluído, aínda que sexa coa boca pequena. Pero é que é unha festa xa tan asimilada por parte da poboación, xa o consideran o término de Día Nacional de Galicia, se consideran de uso tan normal que xa ninguén se rasga as vestiduras, nin ninguén plantexa problemas. Así que un pode utilizar o Día Nacional de Galicia, o Día Patria Galega, indistintamente, porque o Bloque, por exemplo, que foi o que lanzou a idea do Día Nacional de Galicia, tamén utiliza o Día da Patria Galega. De feito, foron eles prácticamente os primeros que utilizaron. Entonces, hoxe todo o mundo utiliza indistintamente calquera desas denominacións sin que eso cree conflito. Carlos, sin embargo, tes que coincidir conmigo en que non se poñen de acordo os partidos políticos á hora de celebralo, non? Bueno, o de celebralo é que cada un celebra pola súa banda, porque é que é difícil asumir, digamos, un feito específico que incluya a todos os partidos, porque cada acto ten unha carga ideolóxica, non somente partidaria, sino ideolóxica, evidente, e que non todos o aceptan. Por exemplo, o Día de Galicia coincide ca ofrenda nacional ao apóstol, que é un feito, por unha parte, unha actividade religiosa, e por outra parte, un feito que está patrocinado pola monarquía. Entón, o feito de ser religioso aparta aos que non son religiosos, ou os que non asumen a religiosidade, os que son laicos. O feito de ser patrocinado pola monarquía afasta aos que son republicanos, ou aos que están en contra da actual Constitución do Estado. Entonces, todo isto fai que as actividades que poda haber, pois, máis que como diría, promocionar unha unidade, o que promociona é unha división.
Si vamos ao caso do Bloque, pasa exactamente igual. Como eles montan a manifestación nacional desde o principio como un proceso reivindicativo, un feito reivindicativo público contra o goberno de turno, cando eles chegan ao poder e están no goberno, como acontece co goberno bipartito, pois xa non poden facer unha manifestación contra si mesmos, como é lógico. Pero a súa vez, ante a opinión pública, aquilo era a manifestación do Bloque. Porque se tives as bandeiras que desfilan na manifestación, non hai bandeira, a bandeira oficial galega non figura por ninguna parte. O que figura é a bandeira do Bloque, é dicir, a estrela roxa, a estrela vermella metida no medio da franxa. Entonces, identifícase tanto eso co Bloque que os que non son do Bloque ou non son simpatizantes do Bloque, pois non participan. A súa vez, o Partido Socialista ten unha tradición de organizar unha festa non reivindicativa estrictamente, pero bueno, con algo de reivindicación política por aquilo de conservar as formas en Rianxo, na terra de Castelao. E entonces así, cada un anda por o seu lado. De todos os xeitos, aínda agora é millor o panorama do que era, pois, fai 20 anos, onde había máis partidos nacionalistas, máis partidos de outro tipo, por exemplo, existía Esquerda Galega, ou existía Coalición Galega, cosas desas, e a súa vez eles tiñan as súas propias manifestacións, e os seus propios actos reivindicativos, ou iban á misa de Bonaval, que era outro acto tamén, que comenzou sendo un acto reivindicativo nos anos 60, e que acabou sendo pois un acto religioso vencellado ao patronato Rosalía de Castro, por aí. Pero alguén, Carlos, alguén intentou, ou algún partido político intentou de alguna maneira utilizar a Rosalía, ¿no? Como en esa ofrenda. Sí, e hasta certo punto pode ser asumido como da ofrenda, pero o que ocurre é que esa ofrenda ten unha misa antes. É dicir, ten un acto religioso. E entonces eso non todos o aceptan. Entonces a cousa está así, uns por A, outros por B, pero bueno, xa che digo que a cousa acalmouse bastante, porque eu podo che contar que fai 30 anos, por exemplo, as manifestacións da esquerda nacionalistas acababan directamente abofetadas, porque ademais as teño visto. É dicir, os sectores máis radicais, por exemplo, os que dirixía Xosé Luis Méndez Ferrín, pois liados a abofetadas sempre na Plaza de Galicia, cos do Bloque, en medio da risa general da policía que estaba ali. Entonces, ese tipo de cosas teñen pasado porque había inicialmente un radicalismo, digamos, un pouco infantil nestas cuestións, non é? E era arrastrados máis que por o modelo catalán, que era un modelo máis pactista naquele intre, polo menos, na época de Puyol, polo modelo vasco, que era un modelo máis violento, porque estaba protagonizado e personificado por ETA. Entonces, eso levaba a que naquela época a división fora moito máis radical. Hoxe é unha división, eu non me atrevería a dicir casi folclórica, pero eu vouche dicir, como xa tomou de coña todo isto, xa fai algún tempo que teño suxerido que a manifestación do Bloque, por exemplo, que incluyan dentro do programa das festas do Apóstolo, porque é un acto máis, como poden ser os fogos ou calquer outra cousa polo estilo, entendes, ou ofrenda nacional. Carlos, o vindeiro ano 2027 hai eleccións xerais, eleccións autonómicas, eleccións municipais, e tamén está a visita, o ano xacobeo e a visita do Papa. Exactamente, o ano visita do Papa xa veremos, pero bueno, sí. O do ano xacobeo, porque mira, a visita do Papa xa anunciaron para esta vez que veu e non veu. Entonces, téndelo máis seguro en Uruguai que si vai, que aquí que non sei se vai vir. Pode ser que veña, pero non sei se dúas visitas a España cun ano de diferencia, tendo en conta que hai moitos sitios onde ir, pois si será posible, non o sei. Eu non lanzo as campanas ao voo, e ademais vouche dicir, pola experiencia que eu teño das outras visitas papais, tanto de San Pablo II como de Benito XVI, pois acaban por razóns de seguridade ou por razóns do tipo que sexa, limitadas ao número de asistentes pequeno que ademais se identifica pois coas élites políticas e cos invitados que pode haber especiais por parte do arzobispado. Entonces, non é unha cousa extraordinariamente popular, porque pensas que é un acto que se celebra sobre todo no Obradoiro, ca entrada do Papa na Catedral de Santiago, con Fran Pereguiño, cando veu Benito XVI, a viaxe de peregrino foi da igrexa de San Francisco hasta a catedral, é dicir, unha rúa. Entonces comprenderás que aí, tamén por razóns de seguridade, non poden deixar casa a miles de personas. E entonces, eso que con Papa móvil arréglase, indo a pé non se arregla, non é tan fácil.
E entonces o resultado é que o número de persoas é máis limitado e eu direiche un acto que é un rebumbio monstruoso de organización, de gasto, de seguridade e demais, pero a efectos populares é moi pequeno. Claro. Entonces, non é unha cousa que haxa que decir vamos a debecer pola visita do Papa, porque en realidade a visita do Papa, aparte dos bens espirituais que poda inspirar, fundamentalmente é un argumento turístico. E entonces, é dicir, ven o Papa, pois vamos encher isto de xente, ainda que logo a xente non poda ver ao Papa porque non a deixan entrar. Entonces, cousas así destas acontecen e por iso te digo que a min non me ilusiona especialmente. Pode acontecer, claro, evidentemente, claro. Que é o importante da visita papal se viñera a Santiago. Pois o mellor o discurso que largue. Por exemplo, na memoria de todos está aquel famoso discurso a Europa que lanzou Juan Pablo II na primeira visita que fixo a Santiago, que si foi un acto trascendente, moito máis trascendente que vir a pé pola rúa. Entonces, podes esperar unha cousa desas? Pode ser. Se se concreta en eso, se se proxecta neso nunha intervención do Papa sobre algún feito destacado que interesa a comunidade internacional, pois entonces sí. Entonces sí que vale a pena traer o Papa porque Santiago se convirte en algo máis que unha atracción de feira. Claro. Convírtese nun foco de irradiación. Irradiación de pensamento e doctrina. Eso sí que é importante. Eu non sei se vai ser a cousa así ou non. En canto outro que me dixeches, sí, as cousas coinciden, pero me refiro a que coinciden no tempo, ou poden coincidir no tempo, pero non necesariamente nos resultados, porque as dinámicas son distintas. É dicir, cando un vota alcalde, por exemplo, pois vota pensando na persona. Cando un vota presidente do goberno, vota pensando en outras cousas. Ao mellor non voto ao presidente do goberno, voto ao partido X ou partido Y polas razóns que sexa. O presidente do goberno non me resulta simpático, non me atrae. Claro. Ahora mismo tes un feito que resulta paradóxico, non? O PP aparece en prácticamente todas as enquisas, excepto na do CIS, como o partido con máis votos, ao mesmo tempo Feijóo aparece como político peor valorado. Entonces, como casa todo eso? Claro. Pois xa me dirás. Carlos, no periódico A Voz de Galicia en línea hoxe de mañán, esta mañán, lín esta noticia que me chamou un pouco a atención e dixen, eu voulle preguntar a Carlos que pensa sobre isto. Di así, a Xunta acaba de presentar un novo plan de normalización lingüística coa intención de frenar a caída histórica do noso idioma galego. Que pensas deso? Bueno, eso son cousas que se fan periódicamente, é dicir, de vez en cando hai que dicir algo, porque a verdade é que os resultados que dan as enquisas son pavorosos. Entonces hai unha perda progresiva de uso do galego. De feito, según os datos que proporcionaba, creo que era o Consello da Cultura Galega, non fai moito, estaba por menos do 1 millón o número de persoas habitualmente falantes o galego. Isto contrasta, por exemplo, cunha asunción do galego por parte das clases medias, pero a súa vez hai unha perda do uso por parte da xuventude. Entonces, estas cousas acontecen e son casi inevitables. Entonces, para evitar as críticas, algo hai que decir de que un está involucrado, pero claro, se ti practicas unha política educativa que é onde está a clave de todo, non está en facer un programa especial para que nos hospitais se utilice o galego. Iso non é o que vai mover o uso do galego, entonces. Senón, pois na escola que se ha asumido por parte dos rapaces que teñen que competir co castelán, que ten infinitamente máis medios. Para empezar, non hai máis que considerar o uso do galego por parte dos medios de comunicación. É dicir, os medios de comunicación masivos, digamos, o 95% escríbense íntegramente en castelán. E ao mellor un 5%, incluída a televisión galega, pois fálase ou relátase en galego, e os que se relata en galego, periódicos ou revistas que se publican exclusivamente en galego, son moi minoritarios en canto ao número de exemplares que publican. É casi unha actividade heroica publicala, porque además non están ben vistos de onde dan as subvencións, e entonces, pois, o problema é máis grave todavía. Entonces, isto faise. Ao día seguinte sale o bloque dicindo que aquelo todo é un teatro e que non sirve para nada e que en realidad é un remendo. E, bueno, supoño que os dous terán razón nun sentido, de que un fai o que pode ou que lle deixan e outro critica porque non vai con suficiente. E entonces a cousa está así. O tema é moi complicado, porque, mira, ahora mesmo vese en Cataluña, paso o mesmo, é dicir que os rapaces, sobre todo nunha zona onde hai unha inmigración moi intensa,
Claro. Os rapaces fillos de inmigrantes prefiren ser escolarizados en castelán que en catalán. E aínda que sean escolarizados en catalán, Claro. chegan ao patio do colexio e non utilizan o catalán, senón o castelán. E entonces, isto, que son as generacións do futuro, influye evidentemente no uso do catalán cara ao futuro, que en Cataluña hai máis futuro, máis perspectivas de garantía, polo menos a corto e medio plazo, porque existe unha burguesía e unha clase media que está moi identificada co catalanismo, é certo, pero iso ten un límite tamén, Claro. E é que o límite é que se os cataláns non teñen fillos, os que teñen fillos son os marroquíes, pois xa me dirás. Claro que sí. Carlos, fai uns anos, bastantes anos, diches unha conferencia en Buenos Aires, concretamente na Federación de Sociedades Galegas, donde analizabas a historia da inmigración galega. Estes días chamounos a atención a famosa, chamounos a atención e ademais dá moito que falar a chamada Lei de Netos, esa lei que abre as portas para conseguir a nacionalidade española. Que pensas de todo isto? Eres partidario de Home, que... mira, eu son partidario, pero tamén son partidario de certos límites. Claro. Non na nacionalización. Claro. Na nacionalización parece correcta. O que non me parece tan correcto, e digo xo demais pola experiencia que eu tuve cando estuve na Xunta, é o dereito ao voto. Se ti lle quitas a estos novos cidadáns, a estos neoespañois, lle quitas o dereito a voto, non pasa nada, porque hai moitos países da Unión Europea que non lle recoñecen o voto aos emigrantes. E o mesmo ocorre, por exemplo, con Estados Unidos, que a partir de unha determinada número de anos que están fora, non teñen dereito a voto. Porque, ti imagínate, hai concellos que teñen máis votantes fora que dentro. Claro. Entonces, un concello dos de dentro, dos que teñen, os que votan os de dentro, votan unha cousa que lles afecta a eles directamente. Pero ahora ti imagínate que vai un señor de Buenos Aires ou unha señora de Montevideo e que non son nin españois de nacimento, nin en 3 generacións xa, porque son netos. Entón, os señores van e votan. E votan por algo que nin saben nin entenden. É dicir, votan a que? Votan pois ao partido que lles gusta sin saber ni siquiera o que defende o partido, o que é máis de dereitas vota o PP, o que é máis de esquerdas vota o PSOE, vota o Bloque, e acabouse, pero non ten nin a máis remota idea do que ocorre no concello onde o seu voto si vai ter un efecto claro. E poden cambiar por completo os resultados electorais, e eu, que vivo en Santiago, pago os meus impostos en Santiago, os meus impostos municipais, sufro o beneficio da política dos señores aquí, coñezo o que pasa, e ben resulta que vou a votar e o meu voto, que é por un coñecimento de causa, resulta que pode ser neutralizado polo voto de alguén que non ten ni idea do que ocorre aquí, pero que votou o mismo. Entonces, o tema é ese para os pequenos concellos, enténdese? Para min, tal como vexo desde Galicia. Dende fora, ese problema non existe. Porque, mira, por darche unha idea, daban outro día unha enquisa en Albacete. Pero en Albacete, o recoñecimento de todos os albaceteños que hai alá de terceira xeneración afectaría o 5% do censo electoral. O 5%. En Ourense provincia afectaría o 30%. E ti imaginas o 30% o que é? Decide unhas eleccións, porque suponte que o 30% dase todo por votar en bloque, mentras que o 70% daqui hai unha abstención ao mellor do 30% tamén. Claro. O cal, o voto de alá equivale prácticamente ao voto daqui. Pero podría facerse... Aí, para min, é onde está o problema, tal como eu vexo. Bueno, Carlos, foi un placer unha vez máis falar contigo, terte aquí nos micrófonos, nestes micrófonos que tanto che pertenecen. Mándoche un abrazo grande de todo o equipo de Sempre en Galicia e un saludo cariñoso do Patronato da Cultura, a Xunta Directiva do Patronato da Cultura Galega en este mes de Galicia. Gracias por atendernos, Carliños. Un saludo para todos vós e a miña aperta máis fonda. A historia de Galicia ocupa pouco, ten brevedade case desalouco. O medullo heroico e inmortal, a loita irmandiña
liberdade ardendo en pura arela, ou noso mariscal Pardo de Cela. Escoito desos ecos redentores na romántica voz dos precursores. Que se fixo guieiro e profecía en Antolín Faraldo e Rosalía. Heroicos fusilados de cabales, versos de puro signo de bondade. Ponte Don Ramón o de Cambados, Bóveda e Castelao os emigrados. Os tempos ainda non son chegados, os tempos ainda non son chegados. A historia de Galicia ocupa pouco, en brevedade case desalouco. Semella que ti estás contra a vida, o galego resignado e suicida. Bueno, vamos cas novas de Galicia. Empezamos por esta, que é a celebración do festival en Padrón, que se chama Abride a Fiestra. Organizado pola Fundación Rosalía de Castro, celebrouse o pasado domingo 12 de xullo a 8ª edición do festival Abride a Fiestra. Este festival encheu de música, literatura e humor a Casa Museo de Rosalía e convocou a centos de veciños e visitantes. O evento tivo como obxectivo principal poñer en valor a figura de Rosalía de Castro e render homenaxe á cultura nas súas diversas manifestacións. A xornada contou cunha ampla programación de máis de 20 actividades que incluíron unha charla sobre eclipses, concertos, propostas literarias, humor, contos, xogos populares e iniciativas infantís, ademais da presentación polos propios autores das últimas obras de Anxo Sumai e Manuel Rivas. Contame desto, a exposición O Bosco e Brueguel, unha viaxe a mundos fantásticos, chega a Coruña. Que é isto? A Fundación Barrié acollerá próximamente case un centenar de grabados, augafortes e xilografías destes dous mestres neerlandeses. A mostra é a primeira exposición adicada íntegramente aos grabados inspirados no Bosco e creados por Bruegel e os seus contemporáneos. As pezas da exposición son unha serie de obras cedidas polo Museo Boijmans van Beuningen de Rotterdam, en colaboración coa Fundación Barrié. Nestas pezas, a imaxinación e a fantasía romperon coas convencións artísticas do seu tempo, o centrar a súa atención na xente corrente e no absurdo do comportamento humano. A mostra inaugurarase na Sala de Exposicións da Fundación na Coruña o 23 de outubro e permanecerá ata o mes de xaneiro. As curtas finalistas dos Mestres Mateo percorrerán toda Galicia. O ciclo de Mestre Mateo Galicia Calidade, froito da colaboración entre a Xunta de Galicia e a Academia Galega do Audiovisual, levará 8 curtametraxes de ficción e animación a 26 concellos galegos. Esta iniciativa busca fomentar a difusión da produción audiovisual galega en formato curto, especialmente en localidades que non dispoñen de salas comerciais estables. O programa, que se desenvolve baixo a campaña de verán da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude para Gustos Cultura, estenderase ata o outubro e incluirá paradas en concellos das 4 provincias galegas.
Que bonito título ese, para gustos, cultura. Bueno, comenzou a Mostra Internacional de Teatro en Ribadavia, verdad? Esta mostra arrancou o venres pasado, o venres 17 de xullo, na súa 42 edición, cunha programación que busca reivindicar o teatro en directo e a súa permanencia, e continuará ata o día 25 de xullo. Na inauguración, as directoras da mostra, Sabela Mendoza e Gena Bahamonde, destacaron o propósito de que a cita sexa un encontro de carne e oso, que sucede en directo e cuxo eco permanece dun ano para outro. A programación deste ano abarca distintas temáticas, incluindo a investigación escénica, a ecoloxía e o encontro artístico, así como a memoria democrática e a accesibilidade, con intérpretes de lingua de signos e audiodescripción. Bueno, é sempre atento o programa de Sempre en Galicia. Xosé María Monterroso de Besa, desde a súa querida Coruña, mándanos unha nota publicada na Voz de Galicia a semana pasada, donde nos dá conta de que se inaugura na Fonsagrada o primeiro museo español dedicado a Forges, non, Antonio Fraguas? Antonio Fraguas. Antonio Fraguas, máis coñecido polo alcume de Forges, falecido no ano 2018, é un dos grandes cronistas gráficos da España contemporánea. El converteu a Fonsagrada nun lugar recorrente do seu imaginario. Alí naceu o seu pai e Forges nunca esqueceu esas raíces que asomaron unha e outra vez nas súas viñetas. A antiga casa do Concello da Fonsagrada, en desuso desde o ano 2015, reabriu as súas portas neste mes de xullo, convertida no Centro Cultural Forges, o primeiro espazo museístico de España dedicado íntegramente á súa figura. Situado en pleno centro histórico, xunto ao camiño primitivo, o edificio alberga tamén unha oficina de turismo e nace coa vocación de converterse nun espazo vivo, aberto á cultura e ao debate. Reúne ilustracións, libros, fotografías, obxectos personais e recursos interactivos que invitan a coñecer o universo creativo do humorista gráfico. A inauguración contou con numerosos membros da familia, entre eles a súa muller e o seu fillo, Antonio Fraguas, quen agradeceu ao alcalde e especialmente a Celelo, primo de Forges, a loita incansable por converter este proxecto nunha realidade. A familia cedeu as obras ao Concello, que as recompilou no propio Centro Cultural. O acto rematou cunha visita ao espazo e a presentación dunha placa en homenaxe a este gran artista gráfico. Bueno, vamos a escoitar música, Foliada do Anllóns, por Xocaloma. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, miña cuñadiña nova. Por moito que digas, túa nai é miña sogra. Túa nai é miña sogra. Ai la lelo, ai la lalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virxe do Carmen. Viva Langueirón e Tallo, Tellanllóns e Soesto. Viva Langueirón e Tallo,
Eu tamén digo que viva San Pedro de Corcoesto. San Pedro de Corcoesto. Ay, lalelo, ay, lalalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Indo pra feira de Anllóns, todo ele mal camiño. Que está neta do demo, metida nun furadiño. Metida nun furadiño. Ai lalelo, ai lalalo. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. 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 Lindo pra feira de Anllóns, todo é mesmo camiño. Váleme, valerosa, váleme. Váleme, valerosa, Virgen do Carmen. Amigos, vamos facer agora un recorrido pola colectividade. O primeiro que temos para dicir é o recoñecemento Castelao. Este premio, que otorgarase o vindeiro sábado, 25 de xullo, a Federación de Asociaciones Galegas o entregará a Serafín Alonso, directivo da institución amiga Unión Hijos de Morgadanes, como recoñecemento polo seu labor na colectividade. Isto será ás 20 horas no Centro Pontevedrés, na rúa Francisco Gómez 965, Case Agraciada. Ajá. Os tickets poden retirarse nas institucións integrantes da Federación, tamén no patronato, só ata o día de mañá, luns 20. As reservas poden facerse ata o martes 21 polo teléfono 092 351 347. 092 351 347. O sea, que o homenaxe vais a facer en unha cea, non? Unha cea. Que máis? Temos o ciclo de cine Mestre Mateo. A partir deste mércores, do vindeiro mércores 22 de xullo, ás 6 da tarde. E así será todos os mércores ata o 9 de setembro. Exhibiránse 8 das mellores películas finalistas nas categorías de mellor longametraxe de animación e mellor documental. Isto corresponde aos premios Mestre Mateo na edición 21. Claro. É un ciclo completamente gratis para todos os socios das instituciones galegas. O único que teñen que facer é inscribirse nelas, para así poder retirar os tickets. A exhibición será no Complexo Cultural Alfabeta, na rúa Miguel Barreiro, 3231, Case 26 de marzo. O primeiro título a exhibirse o mércores 22, o vindeiro mércores, é As liñas descontinuas. E despois todos os mércores, non? E despois todos os mércores ata o mércores 9 de setembro. Pero non é o único cine que imos ter, porque é o primeiro ciclo deste ano, pero teremos outro ciclo no mes de outubro, que será o mes do camiño. Neste ciclo, a exhibición será sobre películas sobre o Camiño de Santiago. Así pois que este ano é ano de cine. Hai que ir ao cine. Claro que sí, sí ou non. Vamos co patronato, Francis? Temos as novas do patronato. A primeira nova que temos que contarlles é para o vindeiro sábado 25. O sábado 25, además do Día da Patria Galega, que será no patronato, o patronato sairá portas afora, porque o Obradoiro de Contacontos, dirixido por Susana de León, estará presentándose no espazo cultural Amuleto, pertencente á rede de librerías Libros de la Arena. A xente de Susana de León participará dunha actividade que comeza na rúa
que cerrarase a rúa ese día desde as 11 da mañá. Moitísimas actividades culturais para a xente da barriada, pero tamén para a xente de todo Montevideo que quera participar, porque vai estar moi lindo, moi entretenido. E ademais vai ser a primeira hora da tarde, non? Ás 3:30. As 11 comeza a actividade. Actividade como cérrase a rúa, actividade se hai mal tempo, postérgase, queda para outro día. Pero os contos que contarán os compañeiros do Obradoiro serán dentro da librería. Contos en castelán e contos en galego. Esta librería temos que dicir que é da filla dunha socia do patronato, de Manuela Afonso, Claudia Barrios. Ela promociona a cultura no barrio de Malvín, porque a dirección es anotade por ali, Orinoco 4964, esquina Río de la Plata. Así pois que estades todos invitados a ver o Obradoiro de Contacontos, que a súa actividade será ás 15:30 horas, cerrando a actividade cultural que dura todo o día desde as 11 hasta as 16 horas. Pero hai máis, non? Hai máis ese día. Das 11 ás 16 horas. Quero dicir que hai máis actos no patronato ese día. Iso é fora, iso é portas fora. Agora, despois temos no patronato a celebración do Día da Patria Galega, sábado 25 de xullo, no local do patronato, ás 5 da tarde. Teremos unha charla a cargo do xornalista Enrique Conde Blanco e tamén a actividade contará coa participación do coro social e do grupo de percusión e danza do patronato O Son da Ruxidoira, dirixido o coro por Paco Antelo e o grupo de danza por Lorena Beco. E remataremos cunha queimada. Que bárbaro, que ben, Iso é o sábado 25, vindeiro sábado, Día da Patria, ás 5 da tarde. Despois ven o domingo. E o domingo, o día seguinte, domingo 26, teremos a celebración da misa en galego na Catedral Metropolitana. Como todos los últimos domingos do mes de xullo desde o ano 1968, o patronato celebra a misa en galego en Uruguai. Nosa institución nunca deixou de celebrala. Así pois que está na pandemia, o ano da pandemia, soamente con moi bo motivo. Así pois que estades todos invitados á Catedral o domingo 26 ás 12:30 horas a celebración da misa en galego organizada polo patronato. Bueno, supoño que será un sacerdote polo menos fillo de galegos, non? Mira, non sei ben como é a cousa de onde lle ven a relación coa galeguidade, pero fala moi ben o galego. Pois é o que interesa, Vamos a escoitar, falando de Galicia, falando de Santiago, vamos a escoitar esta canción que lle gusta tanto a nosa compañeira Ana, As Torres de Compostela. A min tamén, porque é preciosa, é cantada por Francisco, non temos máis palabras que dicir. Pois vamos a escoitala. Hai un camiño no ceo, hai un camiño de estrelas, e hai ao final un destino que o lonxe te espera. Levántate, peregrino, que horizonte clareza, e homes, mulleres e críos seguen salvo a estela. Corazone fagacciavas, se a tua speranza fracarea, e che a tua fe le alas, para que andar non te venza, e que se Deus o permite, e xa lo fe
Compostela. Speranza flaquea e que a tua fece de alas para que andar non te venza e que se Deus o permite que sallo feo na terra cando os teus ollos ti dicen Torres de Compostela. Bueno, no noso corruncho de hoxe, no noso corruncho cultural, vamos a falar desa parte da Galicia fantástica, porque ali hai lugares donde eso, o fantástico, mestúrase dun xeito natural co máis terrenal. Como estes lugares abundan, hai 1000 leyendas para contarvos. No noso corruncho de hoxe, claro, falaremos un percorrido por algún destes lugares. E vamos a empezar por este de Santa Mariña de Augas Santas. Nesta pequena parroquia de Allariz, na provincia de Ourense, comeza esta historia, co acoso sufrido por Mariña, unha moza pastora, por parte de Olibrio, prefecto dun asentamento galaico romano do lugar. Ante o rexeitamento de Mariña de marchar canda él e renegar do cristianismo, Olibrio decidiu martirizala. Malo sería que así non a convencese. O caso é que non foi capaz, pois a cada tortura a rapaza zafábase os 3 días. Como non podía con ela, sentenciouna a morrer abrasada nun forno. Mais a moza seibouse outra volta, esta vez coa axuda de San Pedro, que a sacou do forno e a refrescou nun estanque. Xa farto da insolencia de Mariña, que non daba morta, decapitouna o 18 de xullo do ano 139. O cortarlle a cabeza, esta botou 3 veces no chan, e en cada lugar do salto manou milagrosamente unha fonte. Alí mesmo foi enterrada a moza e levantóuselle unha igrexa. A que vemos hoxe é posterior, pero garda no seu interior o sepulcro da Santa. Moi preto está o Pozo da Santa, unha das fontes, e a Fonte da Santa, que é outra das fontes, con 3 canos de auga milagreira. Sí, efectivamente, hai un dito galego que di Santa Mariña ten unha fonte con 3 caños donde se van a bañar todos os males extraños. Non o coñecía. Cerca de alí, nunha cripta do século XIII, descubrimos o que dis que é o forno no que foi martirizada. E para redondear a lenda, na mesma zona, estaba o enorme carballo da Santa, do que Vicente Risco dicía que manaría sangue se alguén o cortase. Bueno, vamos con outra, a Ponte do Demo. Na provincia de Pontevedra, nun recuncho illado entre as árbores, no medio do río Deza, atopamos o mosteiro de San Lourenzo de Carboeiro, do século X. A uns 100 metros, comunicando os concellos de Silleda e Vila de Cruces, hai unha ponte de orixe medieval sobre o río para acceder ao mosteiro. Esta ponte é coñecida como a Ponte do Demo. Por qué?
tan preto dun mosteiro e con ese nome? Pero como é isto? Polo visto, a ponte orixinal era bastante feble e non resistía ben as enchentes do río Deza, polo que os monxes tiñan que reconstruir a ponte continuamente. Entón, non se lles ocorreu outra cousa que encargarlle o Demo, que tiña fama de bo construtor, que fixese unha ponte ben pero ben resistente. Mais, cando se trata co Demo, sempre hai que dar algo a cambio. Neste caso, faría a ponte nunha fin de semana, pero todas as almas que a cruzasen antes do remate serían para o Demo. Os monxes, moi astutos, aprazaron a saída dos fregueses, de xeito que ningunha alma pasou e, polo tanto, non ficou no poder do Demo. Entón, cheo de rabia, quixo destruir a ponte, pero como a fixera tan ben, non puido, e tivo que deixar pasar a cousa, porque ademais os monxes tiñan no mosteiro o Salterio de San Cibrán, un libro moi temido desde sempre polos demos. Cando, séculos máis tarde, o demonio soubo que o libro fora levado a Toledo, viu o camiño libre para a súa vinganza. Volveu a Carboeiro cunha tempestade tal que destruíu a ponte totalmente, deixando o edificio incomunicado durante unha boa tempada. Pois son historias, leyendas fantásticas da nosa terra. Habémoslle de contar máis o día de Santiago, o próximo domingo, Vamos a falar da tumba do apóstol Santiago. Que che parece, Francis? Un tema importantísimo. Agora vamos á música. Bueno, amigos, foi todo por hoxe. Volvemos o domingo ás 9 da mañá aquí en Sempre en Galicia. Recorda que o domingo é a celebración na catedral da misa en idioma galego ás 12:30, non? Ás 12:30. E o sábado no patronato ás 5 da tarde o Día da Patria Galega. Aí está. Hasta o domingo que ven, amigos. Que tes no teu corazón, miña terra galega, que cando hai alba chega. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.